sesión de actividad de tecnología e creación maker, bueno, recibide, pues como sempre, un agradecimiento sosaudo de Café Aula Nova. Comenzamos, perdón, conectando con aquí o meu lado, e saudando a nosa convidada de hoxe. Hola, Luz, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Hola, Luz, benvida. Que tal, como anda a universidade? Xa estades presencialidade total ou todavía non? Bueno, a medias no mestrado, como son pouquiños, pois sí, hai presencialidade total. No grao, como son casi 70, pois aulas, digamos, onde están xuntos non temos sitio onde metelos, non? Pero bueno, contamos con que para o seguinte cuatrimestre sí que posibilidade total, o sea que moi ben. Moi ben, moi ben. Pois aí pouco a pouco, pouco a pouco. Pois Luz é enxeñeira informática por la Universidade de A Coruña e durante a súa etapa universitaria fundou a plataforma pola plataforma galega pola informática. A rematar a súa carreira, creou xunto a dous socios unha empresa chamase Imaxen Software, onde ela agora traballa e dirixe a área de desenvolvemento de xogos educativos e produtos multimedia. Dende o 2008 é profesora da Facultade de Comunicación Audiovisual da Universidade de Coruña, onde, como ben acaba de decirnos, imparte diferentes materias, ensinanzas, graos, másters, de todo. E se tedes oportunidade de consultar a páxina de Luz en Wikipedia, veredes aí pois, que ten cantidade de premios, cantidade de galardóns e que ten unha traxectoria profesional moi, moi impactante. A semana anterior estivemos falando pues eso, de divulgación, de proxectos STEM. Hoxe imos falar da importancia dos videoxogos na educación, sobre todo intentaremos encaixarlo desde ese lado maker, verdad de Luz. Nada máis, deixoche que collas o mando da sesión, adiante. Vale, pois nada, graciñas. Graciñas, Conchi, bueno, e graciñas a todas e a todos por vir a compartir esta tarde comigo. Do que falaremos hoxe, a ver, sí, de videoxogos, de como utilizar os videoxogos nas aulas. Entón, bueno, comezaré cunha pequena introdución de desmontar estereotipos sobre os videoxogos, porque creo que aínda hai algúns na sociedade. Despois falaremos de boas prácticas, non? E de bo uso dos videoxogos. Comentarei de forma rápida o que é o código PEGI, supoño que xa todos o coñecedes, pero por se si acaso. E despois darei, pois, bueno, algunhas recomendacións de títulos interesantes para cos que se poden traballar na aula, non? Títulos comerciais. E despois xa falaremos especificamente de aplicacións pensadas para a docencia, por unha banda feitas por empresas, como tamén exemplos de cousas feitas por docentes, e aquí xa entraremos en ferramentas para que vos podades crear directamente os vosos videoxogos. E non vos asustedes porque non fai falta saber programar. Así que ferramentas para que calquera poda comezar a crear videoxogos. Entón, decía, desmontar estereotipos, non? Moitas veces se pensa que os videoxogos son cousas de nenos, o sea, de xente de pouca idade, non cousas de adultos, e sobre todo cousas de rapaces, máis que de rapazas. Como podedes ver na gráfica que está sacada do anuario da Asociación Española de Videoxogos, pois podemos ver que xoga xente de todas as idades, non? E que ademais esas gráficas que son, o sea, esas liñas, non, de porcentaxe que son máis altas na xente de menor idade, cada vez se van ampliando. Se vísemos a tendencia, as porcentaxes de xente, pois, de 45 a 64, non, que temos aí como última franxa, ano a ano van aumentando, pois porque os xogadores e as xogadoras vamos cumprindo anos, e seguimos xogando igualmente, non? Entón, non é só unha cousa de nenos, todos xogamos, e despois tamén é importante que as mulleres somos máis dun 40%, non? É dicir, non é só cousa de rapaces. Bueno, aí temos a porcentaxe, pois entre un, eso,
un 40, 45, 46, depende do ano e de como se fan a estadística. Por lo tanto, bueno, pues eu creo que é outro estereotipo que é moi importante eliminar porque as mulleres tamén xogamos a videoxogos. Outro tema sería se xogamos aos mesmos ou non, pero bueno, eso sería tema para outra charla. En canto a frecuencia do xogo, a maioría das persoas que xogan, xogan todas as semanas. Vemos aí como casi un 75% do total de xogadores pois dedican tempo a esta actividade todas as semanas. Perdoa, Luz, ¿puedes maximizar un poco a presentación? Porque sale muy pequeñiña. Ah, sí, pensé que eso estaba desvendo. Ahora mucho mejor, gracias. ¿Sí? Nada, nada. Se... Espera, se non, vou facer unha cousa que... No, así está bien, ¿eh? O que ¿Sí? pasa que antes a tiñas como minimizada, ¿sabes? Era así un cadrado pequeñiño, pero ahora sí que se veía bien. ¿Sí, no? Sí, así Vale. está muy bien, perfecto, gracias. Vale. Pois, títulos máis vendidos. Bueno, estos son os do ano pasado. E tamén vemos aquí que hai títulos de diferentes tipologías, ¿no? Desde, bueno, FIFA, que é o superventas, desde fútbol a xogos máis, bueno, está o Minecraft, ¿no? Para Switch, máis de exploración, os de Super Mario, xogos máis para adultos e de, bueno, de aventura, exploración, e quizáis algo tamén de supervivencia, como The Last of Us, bueno, pero que entre os máis vendidos hai tamén bastante variedade, porque no mundo dos videoxogos hai moitísima variedade, non? E estos son os máis vendidos, o que se coñecen como videoxogos triple A, porque son os que teñen un gran orzamento, non? E como o poderíamos comparar ás películas de superhéroes, non? Pero igual que no cine hai moito máis que películas de superhéroes, pois en videoxogos hai moito máis que xogos triple A. De feito, poñereivos exemplos de algúns destes. Entón, bueno, aquí vemos ao lado de cada título que ten aí unha indicación PEGI, non? Con un número. Bueno, pois o PEGI é un código identificativo dos videoxogos que nos permiten, sen coñecelo, ter algunhas referencias dos seus contidos. Por unha banda está o tema do número, que fai unha correspondencia á idade recomendada para esos videoxogos, e despois tamén teñen unhas imaxes de escritores. En este caso, bueno, pues as idades, digamos que os de 3, 7 serían prácticamente para todos os públicos, ¿no? Tamén teñen aí esas cores que as podemos asociar a un semáforo, ata os que están asociados para maiores de 18 anos. Esta recomendación faise en relación aos contidos. E se asocian unha serie de descriptores como estes, non? Pois se dentro do xogo hai apostas ou xogos de azar ou violencia, linguaxe soez, referencias sexuais, drogas, medo, discriminación. E despois tamén está a parte de en línea, non? Se hai unha opción de xogo por internet para que sexamos conscientes diso ou se existen compras dentro do xogo. Entón, isto é importante coñecelo e usalo para que os nenos e as nenas xoguen a xogos adecuados para a súa idade. Porque, dende o meu punto de vista, non hai videoxogos bons ou malos, senón que hai videoxogos que se corresponden ou están adaptados para xogar a unha determinada idade ou non, non? E moitas veces de aí venden os problemas, cando os rapaces e rapaces están xogando a xogos que non son axeitados para a súa idade. En relación a isto, bueno, está o control parental, que é unha forma de limitar o acceso tanto a internet como ás consolas, ¿no?
para controlar tanto acceso como tempo de xogo, vixiar as comunicacións que se poden facer con outras persoas durante o xogo, desactivar as compras, etc. Isto está sobre todo pensado para consolas en casa, ¿no? Pero que tamén pode ser aplicado en computadores, pois seguramente nos institutos tedes algún tipo de limitación para que non se poda ir a determinados sitios, ¿no? Por exemplo. Pois sería algo similar. Eu dicía de respectar as idades porque moitas veces nos encontramos con que os rapaces e rapazas xogan a xogos que non son axeitados para a súa idade. E isto, por exemplo, pasa moito co Fortnite, do que supoño que escoitaría de xa falar bastante. Ben, entón, Fortnite é un xogo non recomendado. Non, Fortnite é un xogo recomendado para unha certa idade, non? Entón, bueno, pois por iso facía referencia ao código PEGI. E na súa páxina, en pegi.info, podemos poñer o título de calquera xogo e xa nos sae a súa ficha. En relación a isto, ao tema de xogar a xogos non recomendados, fíxose hai anos unha enquisa entre rapaces e rapazas onde se les preguntaba se os seus pais e nais se soubesen a que xogos estaban xogando, se lles deixarían ou non lles deixarían xogar. E case a metade dos rapaces dixeron que non lles deixarían, non? E as rapazas en maior porcentaxe dixeron que sí que lles deixarían xogar con todos. Pero bueno, entón, quero dicir que moitas veces eles son conscientes de que están xogando a cousas que non están axeitadas á súa idade. Entón, boas prácticas para o uso responsable dos videoxogos. Bueno, isto está pensado para familias, pero penso que se pode adaptar igualmente para a docencia, non? O primeiro que hai que facer é, bueno, pues, entender un pouco o mundo dos videoxogos, non? Saber por que les atrae ou por que les gusta determinado videoxogo. Poñer as regras, non? De cando se xoga, a que se xoga. E, evidentemente, sobre todo si se fai un uso online, se utilizan xogos multixogador online, bueno, pues saber con quen están xogando, ¿no? Igual que queremos saber con quen están xogando cando xogan no parque ou noutro sitio. Evidentemente, os xogos estimulan a nosa imaginación e a nosa creatividade, pero tamén, sobre todo os máis pequenos, temos que axudalos a que non confundan realidade e ficción, ¿no? E que o que pasa no videoxogo moitas veces non se pode levar á vida real. E para isto, como referencia de boas prácticas e de axuda, quería traervos esta páxina que me gusta moito, de Good Gamer, que é unha iniciativa da Asociación Española de Videoxogos, onde podemos encontrar moita información sobre uso responsable de videoxogos. E, de feito, agora teñen tamén unhas pequenas pílulas en vídeo de Gina Tost, que é unha comunicadora e divulgadora de videoxogos, tamén onde nos fala de xogos educativos, de xogos para a saúde, de un montón de cousas moi interesantes. E, bueno, eu recomendo-a moitísimo porque é unha páxina de referencia moi interesante. Claro, os videoxogos teñen, bueno, teñen bastantes beneficios e aquí traemos, bueno, pues uns cantos así de forma xenérica. Evidentemente vai depender do videoxogo en concreto, non? Pero podemos facer así ou podemos extraer uns beneficios xenéricos como socializar e sentirse parte dun grupo se estamos xogando online ou se estamos, aínda que non sexa online, se estamos xogando con amigos e amigas. Reducción do estrés e ansiedade. E aquí me quero parar, porque moitas veces os pais e nais din que non lles pasa isto, senón que os rapaces, despois de xogar, están máis estresados.
pois en todo momento é que non están xogando un xogo axeitado, non? Porque non deberíamos estar máis estresados despois de xogar. Evidentemente nos axuda na coordinación man-ollo, non? E si, tanto que se xa con un teclado como con un mando. Pode ser unha primeira toma de contacto coa informática. Evidentemente, e isto, calquera videoxogo, nos axuda na resolución de problemas e na elección dunha estrategia, non? A premisa básica de calquera videoxogo é temos un problema que hai que solucionar. Na toma de decisións, e isto, bueno, tamén pode axudar a sentirnos novos, a ler mellor, se son, por exemplo, aventuras gráficas, ao traballo en equipo, se estamos xogando a xogos colaborativos. Tamén se usan na recuperación de movementos, non? Os xogos, pois, como era antes, a Wii ou bueno, todos os dispositivos que se poden adaptar nas consolas para movernos e xogar ao mesmo tempo, estimular a creatividade, etcétera. E despois, se xa nos vamos a xogos educativos, bueno, pois cada un terá uns beneficios específicos, pero podemos dicir que, en xeral, poden ser estes. E claro, aquí traía un vídeo de Super Mario, porque o bo dos videoxogos é que nos ensinan pouco a pouco, non? Vamos a ver nada máis que o inicio, aínda que supoño que xa coñeceredes. Bueno, aquí o que estamos vendo, o sea, o que acabamos de ver é un gameplay de alguén que se o fai ben a primeira, pero isto non é o habitual, non? O habitual é que cando comezamos un xogo, probemos e a primeira vez, bueno, pues, o normal é que a primeira vez que te tropezas coa seta, que aparecerá por aí, que te choques contra ela e que perdas. Entón, vale, pues xa aprendimos algo, aprendimos que unha seta nos mata, entón volvemos a empezar e a seguinte vez vamos a ter cuidado coas setas. E se nos coincide que saltamos en riba dela, vale, pues xa aprendimos outra cousa, así podemos desactivar as setas e a partir de aí pues saberemos que cada vez que vexamos unha seta, temos que saltar en riba. Igual que se saltamos nesas caixiñas e aparecen moedas, vale, pois estupendo. A partir de agora, cada vez que vexa unha caixa, sei que podo saltar e van a aparecer moedas. E, como vichedes no vídeo, todos estes elementos de interacción van aparecendo pouco a pouco. Non aparecen todos xuntos, senón que normalmente nos videoxogos as primeiras pantallas nos sirven como de tutorial. Entón, nos van mostrando cada unha das mecánicas que vamos a utilizar de unha en unha para que vayamos tendo un aprendizaxe, bueno, pues, secuencial e cada vez o xogo se irá complicando, pero como xa temos adquiridas, pues, casi, diría casi esas competencias, ¿no? No xogo, bueno, pues podemos ir facendo cousas cada vez máis complicadas. Entón, isto está moi ben porque nos vai ensinando paso a paso, ¿no? E aínda así, o que facemos a maioría todo o tempo nos xogos é morrer e volver a empezar. Pero iso non nos desanima, ¿no? Entón, os xogos teñen ese poder de que volves a empezar outra vez e veña, volvo a empezar outra vez a ver se agora o fago mellor e aínda así non te desanima e intentas pues, dar o mellor, ¿no? Na seguinte partida. Entón podemos aproveitar esa capacidade que teñen os videoxogos de manternos aí constantemente implicados nesa tarefa e utilizar isto para educar ou formar en calquera outro ámbito, ¿no? E aquí, bueno, quería facer unha referencia aos tipos de xogos relacionados coa idade. Porque, bueno, os menores de 3, casi, o sea,
non deberían xogar, tampouco deberían de ter moita relación con pantallas, non? E o que lles interesa pode ser ver vídeos de xogos. E despois de 3 a 7 anos, o que lles interesa son máis xogos con personaxes que poden ser animais, personaxes, digamos, o que cookies, non? De feito, hai bastantes tipos de videoxogos que xa usan esa estética. E facer recoñecemento, pequenos puzzles, bueno, o mesmo que podemos facer en xogos físicos. E de 7 a 12 xa podemos introducir o que son os xogos de construcción e empezar con xogos de lóxica. E de 12 a 14 poderíamos introducir os xogos de aventura e os xogos de exploración. E a partir dos 14, bueno, pues aí xa lles gustan máis o que se chaman os RPGs, os xogos de rol, etc. ¿No? Os xogos, bueno, pues xa máis complexos e con unhas regras máis elaboradas. E existe unha categoría de videoxogos que son o que se chaman os serious games, aínda que a mí non me gusta moito esa clasificación, porque se decimos xogos serios, parece que non son divertidos, non? Ainda que, bueno, non todos os xogos teñen por que ser divertidos, o que sí teñen que facer é entreter. Entón, gustame máis, non só a mí, a moita da xente que nos dedicamos a isto, a denominación de xogos aplicados, non? Que serían xogos que, ademais de entreter, teñen outro fin a maiores. E este fin pode ser educativo ou de outro tipo. Entón, que tipos de xogos aplicados existen? Bueno, pois existen os advergames, que son xogos aplicados a publicidade, vale, isto é simplemente o nomeo para que o coñezades, pero evidentemente en isto non nos vamos a parar. Aquí temos un exemplo de un xogo feito por Netflix para... Perdón, para publicitar as súas series. Ou xogos para a saúde. E dentro dos xogos para a saúde temos, digamos que, dous grandes grupos. Por un lado están os videoxogos pensados para facer rehabilitación e recuperación. E por outro lado, os xogos para outro tipo de... outro tipo de tratamentos, diríamos, non? E aquí temos unhas imaxes de un xogo no que nos colaboramos desde Imaxim, que se chama Second Chance, que está feito a partir dunha idea de un psiquiatra de Ourense para teoría da memoria para xente con problemas... digamos que de, ahora non me sale a palabra, pero de recoñecer as emocións nas caras. E, bueno, pues para este tipo de rehabilitacións e para o tratamento da empatía, etc. ¿No? Entón, é unha aventura para especificamente para o tratamento de eses casos. Entón, como este existen, para distintos tipos, un montón de xogos que se poden aplicar a temas de saúde. E tamén están os new games, que serían como os máis novos dentro dos xogos aplicados, que son xogos relacionados con temas informativos. Entón, se utilizan moito en prensa, en medios de comunicación, onde para contarnos algo, unha información, non son unha noticia, senón meternos nunha información, nun conflicto como este xogo ou en calquera outra cousa, o fan a través de un interactivo. E para isto, a verdade é que funcionan moi ben, porque o bo que teñen os xogos tamén é que enseguida nos sentimos identificados coa persona ser protagonista, ¿no? Por lo tanto, é unha forma moi rápida
de meternos en una historia y de que empaticemos con algo. Por lo tanto, pues para este tipo de cosas de dar información es muy interesante. Esta imaxe do primeiro xogo deste tipo que se fixo, que se chama 11 de setembro. Podedes buscalo na rede, un xogo moi sinxelo que do que se trata bueno, de mostrarnos que non se pode conseguir a paz empregando a violencia. E non vos digo máis para non facer spoiler e que o probedes se vos interesa. Aí. Este outro tamén é un dos meus favoritos, que se chama Montelab, está elaborado polo Lab de Radio Televisión Española. Trata sobre a burbulla inmobiliaria e todos os problemas que isto creou. Combina un videoxogo con unha parte documental. Bueno, é moi interesante e eu creo que se lle podría sacar moito partido nas aulas a este proxecto. Bueno, e esta é unha pequeniña cousa, este traio porque tamén é un dos meus favoritos. Tamén para que vexades que moitas veces non necesitamos grandes gráficos, nin grandes pues eso, gráficos en 3D, unha programación super avanzada para transmitir cousas cos videoxogos, non? Este é un pequeno... Opa. Sí, me está cargando a web, a ver se o podemos ver. É un pequeniño xogo, ¿no? Bueno, chámase, ahora vai, Freedom Bridge, está... É sobre unha ponte entre Corea e... Ahora non lembro... Aí me pillades. E hai unha barreira, ¿no? Na fronteira. Entón, nos como nos somos ese cadrado e o que queremos é atravesar a fronteira. Vedes que aí vai máis lento e que vai deixando unhas pingas de sangue. Eu non vexo nada. Non Está vexo nada. parado. Sí. Bueno. Agora vedelo, sí? Tampouco. Non? Bueno, pois non pasa nada. Volvemos aquí. Freedom Bridge, o sea, ponte da liberdade, en teoría, aínda que todo o contrario. Podedes encontrar unha rede e o que dicía que este non somos este cadradiño e temos que atravesar esa fronteira. E con nada, xa vedes, con uns gráficos super simples, pois a verdade é que transmite moito. E entón, para min é unha das maravillas de poder facer cousas tan simples, pero as que despois lle podemos sacar moito partido. E agora xa entramos especificamente nos videoxogos feitos para o ámbito educativo. Non sei se coñecíades este proxecto, que forma é o videoxogo do proxecto Climántica, que é o proxecto da Consellería de Educación e de Medio Ambiente sobre cambio climático. E aquí o que tiñamos, e de feito este foi un desenvolvemento de Machine Software, era un simulador onde tiñamos que xestionar de forma sostible un territorio durante 20 anos, controlando o consumo de enerxía, o consumo de auga, a xeración de residuos e de CO2. Entón, con estas variables, tiñamos un semáforo de sostenibilidade, e se o semáforo pues, chegaba a vermello, perdíamos.
No me lo puedo mostrar porque este show estaba feito en Flash. Bueno, como supoño que xa sabedes, Flash desapareceu o ano pasado, polo tanto, bueno, pues todos os xogos que funcionaban en Flash agora xa non están accesibles, ¿no? Pero estivo empregándose durante máis de 10 anos. Esto é La Torre del Conocimiento, que é un título moi interesante tamén para traballar matemáticas, lingua, etc. E tamén é un videoxogo feito especificamente para o ámbito educativo. Ou este outro que se chama Influent, que é para aprender inglés. Entón, aquí o que temos son uns escenarios en 3D, pois que, bueno, podemos ir traballando o noso vocabulario, ¿no? Entón, sería como unha aplicación complementaria ao traballo da aula. E non sei se coñecedes a ferramenta feita para o ámbito educativo. Los xogos de Assassin's Creed. En Assassin's Creed, tradicionalmente, hay un componente de acción que es muy importante, pero también hay un aspecto contemplativo. En el Discovery Tour realmente queríamos centrar la experiencia principal en el descubrimiento. ¿Vos escoitades o audio, non? ¿Sí? Vale, pues entonces yo un poquillo. Soy un aprendiz. Y de pronto ya no estás en la cosa, estás en Egipto, disfrutándolo y mirando al mundo como nunca lo habías hecho. Bueno, todo empezó en 2014, cuando muchos profesores nos decían: oye, ¿sabéis qué? Sería increíble si pudierais hacer un modo dedicado a nosotros que pudiéramos usar en las aulas. Desde entonces lo tenemos en la cabeza, pensando: vale, a ver cómo podemos hacer el juego diferente, algo que sea interesante para los estudiantes, pero también interesante para nuestros jugadores. La idea es compartir el mundo entero sin una narrativa profunda ni controles de lucha que sean una barrera. Simplemente dejamos que disfrutes de todo el mapa, pero manteniendo la interactividad del juego, que es muy importante en una herramienta como esta. Además de explorar el mundo entero, decidimos añadir más de 75 visitas temáticas. Muchos de estos tours giran en torno a la arquitectura, la construcción, la forma de vida. Pero también tenemos puntos específicos que están claramente identificados, donde intentamos hablar de nuestro proceso de desarrollo para que la gente entienda un poco mejor el diseño de los videojuegos. Con el Discovery Tour podemos ser proactivos en cuanto a la información que damos. Hay que entender que a veces hay cierta libertad artística. Por ejemplo, subimos un poco más las pirámides para que las puedas ver desde lejos. Pero las dimensiones de las pirámides son reales y la forma en que las construimos se basa en el conocimiento que tenemos sobre ellas. Desde muy pronto supimos que sería interesante tener un punto de vista externo acerca de lo que hacíamos. Así que tener a un científico y su equipo haciendo investigaciones externas sobre nuestro producto es genial. Mientras jugamos, decidimos lo que va a suceder, pensamos y actuamos según ese pensamiento. Nos enganchamos porque el mundo es interesante y precioso, pero también porque participamos en ese mundo. Si un estudiante ya está interesado en los detalles de ese mundo y tiene alguien que lo guíe por él, podemos aprovechar al máximo el aprendizaje. Eso significa que un estudiante solo en casa, con estos recorridos guiados, puede aprender un montón sin que nadie le tenga que decir: tienes que aprender esto. Han construido un mundo que ya no existe. Cuando enseñamos, intentamos ayudarles a que se sumerjan en este tipo de entornos, pero poder verlo al mismo tiempo, eso es algo completamente nuevo para los profesores. Y es realmente útil porque creo que los estudiantes recuerdan mejor lo que les enseñamos si pueden sentirlo. Bueno, es que esta última parte me encanta, ¿no? Cuando din que os estudantes recordan mellor se o poden sentir, ¿no? E, bueno, a mí este é un exemplo que me gusta moito de como un videoxogo que naceu como un videoxogo comercial, pois tamén bueno, pues, lle fixo esa traslación e esa adaptación
para el ámbito educativo y bueno, y qué chulada poder ver las pirámides y todo eso así como está representado, ¿no? Y poder meterse ahí dentro en esa propia historia. Después hay otro tipo de xogos que non son educativos, pero que son persuasivos, ¿no? Digamos que intentan que o facernos non tanto cambiar de opinión, pero sí reflexionar sobre algún tema, ¿no? Esto, digamos que os que comentábamos antes dos news games serían tamén xogos persuasivos porque o normal é que nos queiran facer reflexionar sobre algunha temática. Por exemplo, de Mola Industria, que é unha Bueno, un organismo que se dedica a facer videoxogos deste estilo e escrito, bueno, o vedes aí abaixo, Molle Industria, podedes buscar na súa web porque teñen cousas moi moi chulas. Fixeron este xogo sobre McDonald's, pois tamén para mostrar como funciona a multinacional por dentro, non? E entón, como tes que xestionar unha serie de cultivos e as vacas e despois bueno, pues, como se tratan, que se lles dá de comer, ao mesmo tempo tes que ter os clientes do restaurante contentos, pero os accionistas tamén contentos, non podes facer todo iso ao mesmo tempo e facendo todas as cousas ben como se deberían facer, ¿no? Evidentemente non é un xogo a favor de McDonald's, ¿no? Pois este tipo de xogos, así que nos fan reflexionar sobre determinados temas, son os que se chaman xogos persuasivos, tamén son coñecidos como xogos para o impacto social, e a verdade que son os meus favoritos. Pois aquí temos algunhas referencias de, bueno, un libro sobre facer cousas con xogos, ¿no? Que trata deste tema. Un organismo que se chama Games for Change, pois xogos para o cambio, e de feito están tendo tanta importancia que xa nos premios de videoxogos de Game Awards, serían como os Oscars, ¿no? Dos videoxogos, xa hai unha categoría para estos xogos de impacto, ¿no? Ou xogos para o impacto social. E traemos exemplos de isto. Por exemplo, Wouldn't It Be My Love é un pequeno xogo para móvil que moi sinxelo, como se si fosen mensaxes de texto de unha migrante que marcha e que se comunica coa súa parella a través do móvil, non? E ele vai dando consellos ou, bueno, ou intentando tranquilizala Perdón, na súa viaxe. Ou, por exemplo, This War of Mine é un xogo sobre a guerra, pero desde o punto de vista da poboación civil. Existen multitude de xogos de guerra onde nos poñemos na pel dun soldado. En este caso, nos poñemos na pel da xente que sufre esa guerra. Entón, xogamos con tres personaxes que se refuxan nunha casa abandonada e teñen que sobrevivir. E aí temos que tomar decisións morais, non? Na maioría destos xogos, o interesante é que tomamos decisións morais que van a afectar a vida das personaxes ou das personaxes que controlamos nós ou de outras personaxes. Este tamén é un dos meus favoritos e que eu sempre recomendo porque, como dicía antes, os xogos non teñen por que ser divertidos, non teñen que entreter. Este non é un xogo divertido. De feito, a min, bueno, foi a única vez que me pasou que quería que o xogo acabase porque iso quería dicir que a guerra acababa. Bueno, tamén podedes encontrarlo tanto vídeos de gameplay como xogo fácilmente na rede. Este totalmente distinto, Alba, traducido como Alba, unha aventura mediterránea, que está pensado xa para os máis pequenos, a partir de 7 anos, para promover a conciencia ecolóxica. Entón, Alba trata
de salvar con axuda dos veciños unha illa do Mediterráneo da explotación inmobiliaria. Bueno, é un xogo moi sinxelo, moi divertido e moi interesante. Este é un xogo que recomendo para adolescentes, case unha novela visual, ¿no? máis que un xogo, o sea, é un interactivo onde seguimos o diario da protagonista e vamos vendo os conflictos dun adolescente que volve ao seu pobo e bueno, e a relación cos pais, a relación cos amigos e a relación co seu propio eu que vai buscando. Entón, bueno, pareceme super interesante para ese momento da adolescencia que non sabes nin quen és nin a onde queres ir, ¿no? Outro exemplo de un xogo feito por un estudio español de Red Strings Club que nos fala bueno, do futuro, dos cibors, pero con, digamos que con un fondo trascendental, ¿no? Sobre se buscar o ben para a humanidade ou o ben individual, ¿no? E as diferencias entre buscar unha cousa ou a outra. Este creo que é o último deste listado. Rain, que tamén é un xogo de un estudio español de Tequila Works, que aquí este xogo fala da perda. Bueno, que se vos conto máis, estou facendo un tremendo spoiler e vos estropeo o xogo, entón, se vos fiades de min, probadeo, está moi interesante e fala eso, fala da perda dos seres queridos. E como podemos levar todo isto á aula? Bueno, na aula podemos empregar tanto videoxogos comerciais, ¿no? Que es, como videoxogos que estén xa pensados para o ámbito educativo. Non só temos que podemos empregar xogos educativos, de calquera xogo podemos sacar unha aprendizaxe. Evidentemente, o que máis se está utilizando e por iso xa non vos vou falar, simplemente vou nomear Minecraft, ¿no? E podemos facer un montón de cousas con Minecraft, igual que podemos facer un montón de cousas con Scratch, crear os nosos propios videoxogos, pero como creo que eso xa son uns ámbitos máis, bueno, que xa están máis ao alcance de todos, eu vou vos comentar outro tipo de ferramentas. Pero bueno, antes quería empezar con algúns exemplos de cousas que se están facendo, como esta iniciativa de Víctor Arufa, profesor da Universidade da Coruña, que leva, que fai un pouco a volta ao revés, ¿no? Entón, leva os videoxogos á aula, pero non con unha pantalla, senón que nas aulas de educación física o que fai é simular o Fortnite, que tamén é unha forma de levar os videoxogos ás aulas, ¿no? Entón, convertir un videoxogo nun xogo de mesa, ou nun xogo de mundo real, ou neste caso, bueno, pues, nos xogos que fan en educación física, pues, simulan as mecánicas de Fortnite. Na súa web tedes toda a información e vídeos sobre o proxecto. E aquí temos, bueno, supoño que coñecedes Angry Birds, ¿no? Evidentemente, con este xogo podemos aprender tiro parabólico, ¿no? Non é un xogo pensado para educación, pero sí o poderíamos utilizar na aula para explicar como son as parábolas, ¿no? Por exemplo. Ou o xogo que temos arriba á esquerda, que se chama Monument Valley, pues, tamén nos podería servir para tratar temas de perspectiva, porque, bueno, non sei se vos lembrará os debuxos de Escher, pero é un pouco do que se trata, ¿no? De mundos imposibles que temos que ir xirando e dependendo da perspectiva que vayamos vendo dese escenario, pois poderemos pasar de a porta da porta pola que saímos ata o punto ao que temos que chegar.
Y también los podemos utilizar como contraejemplo, ¿no? Por ejemplo, o GTA de Grand Theft Auto, pois aquí a imaxe que se da das mulleres é moi estereotipada. Entón, bueno, é un xogo que se pode utilizar como contraexemplo para falar de temas de igualdade, contra a violencia sexual, etc. Entón, bueno, incluso os xogos que non molan, entre comillas, ¿no?, con moitas comillas, podemos empregalos para distintos tipos de aprendizaxe. Aquí teño un exemplo tamén de xogos xa feitos por profesores. E en este caso é unha aventura para aprender francés, que está feito por, pues eso, por un profesor que agora non lembro o nome, pero que tedes na súa web toda a información, e que está feito con unha ferramenta da que falaremos despois, ¿no? Entón, se non encontrades algún xogo que satisfaga as vosas necesidades, ¿no?, pois podedes, bueno, sen, non sei se facilmente, pero sen demasiado esforzo, crear algún, e como dicía ao inicio, non é necesario saber programar. Outro exemplo, a viaxe de Alicia, que este foi feito para coñecer a Coruña, e tamén está feito con eAdventure, que é esta plataforma que vos comentarei despois, ¿no? Ou, en este caso, os 10 reinos del Imperio Matemático, pois feito por unha profesora de Vigo, cunha ferramenta que se chama Fantasy App, para bueno, pues, tratar diferentes temáticas de matemáticas a través de unha historia de mitoloxía, reis, etc. Pues, vemos aí reino de las funciones, reino decimal, etc. Entón, bueno, pues, con toda unha historia teremos que resolver diferentes actividades en cada un deses reinos. Como dicía, seguramente, bueno, pues xa coñeceredes Scratch, que é unha forma moi sinxela de facer videoxogos e de aprender a programar. Na páxina Programamos, bueno, pues podedes encontrar información, senón para empezar, ¿no?, de forma moi sinxela, ou a versión educativa de Minecraft, ¿no? Pero quería falarvos de outra forma de empezar cos videoxogos e de poder leválos á aula, que non é digital, non? E que, de feito, nos isto tamén utilizamos no mestrado de videoxogos. Cando se deseña un xogo, deseñamos un nivel, un escenario, unha pantalla. O que facemos son gráficos simples, como o que estades vendo, non? Que simplemente marcamos como é esa zona de xogo. Bueno, pues aí temos un cobertizo, temos unhas árbores, cada un deses puntos son, que teñen letras, son elementos interactuables, e o que vamos facendo, pues, con ese palito que é a personaxe, ir simulando cal vai ser o recorrido do xogador no xogo. Isto é o que se chama un paper blocking, ¿no?, é facer un primeiro deseño do videoxogo en papel, que despois, se así, levaremos a máquina para facer tanto a parte visual como a parte de programación. Pero é moi recomendable empezar a traballar en papel, e simular o videoxogo en papel para ver se funciona, se é divertido, se nos leva demasiado tempo, demasiado pouco, ¿no? E para esa parte de diseño, de como queremos que sexa o noso videoxogo, pois axuda moito. E de, bueno, moitas veces tamén o gravamos en vídeo e despois, bueno, o vemos e vamos facendo melloras. Entón, este podría ser un primeiro achegamento non digital. E unha ferramenta digital moi sinxela para a creación de narrativas interactivas é esta, que se chama Twine,
está accesible de forma gratuita en esa web, en twinery.org. Esto que nos permite, como podemos ver en el gráfico, crear historias con múltiples ramas y múltiples finales. Mira, como los libros de Escolla tu propia aventura, puedes hacer algo similar. Entonces, también sería una forma de crear historias interactivas muy sinxela y muy aplicable a, bueno, a todo lo que queirades, ¿no? Ahí el límite pues, a imaginación de cada uno. Entonces, creo que es una herramienta que se puede entregar de forma muy, muy fácil para las aulas. O Bitsy. Con Bitsy pueden hacer xogos de estética pixel art, como ese que estamos viendo, que es un ejemplo de un xogo que participó en una Game Jam de la Fundación Carlos Casares. Con Bitsy podemos hacer pequeños xogos de exploración conversacionais. Si conoces esas aventuras gráficas, tipo The Secret of Monkey Island o as de Indiana Jones, bueno, pues sería algo parecido con esta estética pixel, donde podemos mover una personaje por un escenario que puede interactuar con otras personajes, con diálogos. Podemos coger elementos, por ejemplo, una chave para abrir una puerta, etc. Y podremos pasar por distintos tipos de escenarios. Y no tenemos que saber programar. Aquí sí que voy a intentar ir a web a ver si a veces, ¿vale? Para mostraros un poco cómo es. De momento no está desvendo, ¿verdad? No, todavía te esa presentación. Vale. Entonces, es mejor que peches, sí, sí, que abras un navegador. Sí. Pecho y ahora comparto. Vale, ahora sí. Sí. Si obedes, ¿no? Vale. Pues esto es Bitsy. Y aquí lo que podemos hacer. ¿Si funciona? Ah, con el gato, vale. Bueno, pues este o interface. Entonces, este sería o escenario básico, donde tenemos un avatar que este y que podemos modificar como queiramos, ¿no? Cambiar de acor, sabéis que sin se lo es, simplemente con arrastrar aquí. Bueno, pues también tenemos un sprite, que serían los elementos, que podemos ir debuxando. Y aquí ya podemos un texto, ¿no? Entonces, si yo digo hola, o probamos, bueno, nos faltó poner el título del xogo. Inmediatamente a personaje se puede mover e en canto me achego o gato, me di hola, que foi o que lle colocamos aí, ¿no? Entón, aquí temos os diálogos, despois podemos ter ítems, cousas que poderemos recoller, ¿no? E que si agora pulso se coloca ese elemento que con unha taza de té no escenario. Podemos indicar, pues, tal vez ser o texto que cando colla que me vai dicir, ou podo crear outras personaxes coas que falar. E despois isto o podemos complicar un pouquiño, ¿no? Si lle engadimos aquí outras indicacións segundo que vayamos facendo, ¿no? Entón, pois, si saímos acciones coas variables. Bueno, pois, por exemplo, podo dedicarme a recoller tazas e que conte cantas tazas vou collendo. Ou podemos facer que en canto colla a taza,
pues se abra aquí una puerta y eso me permita pasar a otro escenario. Pero simplemente con estos botones vamos engadiendo, engadiendo restricciones, engadiendo comportamientos a estas personajes que tenemos aquí debuxadas. Y podemos enlazar, bueno, aquí solo tenemos un escenario, pero dando ya más, engadiría otro que puedo personalizar, etc. Entonces, bueno, creo que incluso tengo una opción para poner el interface en español. Quizás por aquí. Bueno, ahora no encuentro, pero creo lembrar que tenía también esa opción. Entonces, muy, muy sincero, también podéis encontrar aquí información, un tutorial sobre el funcionamiento de la aplicación, xogos feitos con Bitsy que vos pueden servir de inspiración, etc. Y además, en la página de Itch, que está itch.io, aquí encontraréis muchos xogos también feitos con Bitsy. Vale. Y voy a volver a presentación. Ben, y a otra herramienta que vos quería hablar era esta eAdventure, que está desenvolvida por la Universidad de Complutense de Madrid y se puede descargar también de, bueno, Bitsy Online, esta se puede descargar de forma gratuita para empregarla en la aula. Con esto faremos también aventuras gráficas. Entonces, aventuras donde podemos ir moviéndonos por escenarios, hablando con personajes, que pueden ser en primera persona o en tercera persona. En tercera persona quiere decir que estamos viendo avatar en la pantalla, ¿no? A personas que somos nos. En primera persona, que no la vemos, ¿no? Que como a propia vista del jugador o que vemos. Con esta aplicación también podemos crear de forma sencilla, sin programar, videojuegos como aquellos ejemplos que vos mostré antes. Con esta interface que vedes aquí, y lo que vamos haciendo es ir montando cada escena, ¿no? Como si fuese un poco como si fuese un teatro, montásemos o escenario, después colocamos a los personajes y indicamos qué o qué tienen que decir cada personaje. Entonces, en este caso, los creadores somos a veces guionistas y directores, ¿no? Montando este mundo de estas aventuras gráficas. Podemos, por supuesto, importar imágenes que teníamos nos. Podemos utilizar también fotografías de mundo real, por ejemplo, si queremos, pues como en el ejemplo de la Coruña, hacer un recorrido por una localización, podemos subir fotografías. Y además, bueno, también podemos poner preguntas, si queremos, que el alumnado tenga que responder. Podemos incluir e introducir rúbricas, ¿no? para avaliar o su desempeño en esas tarefas que te poníamos no xogo. Igual que en el caso de antes, en la página web también te des un tutorial de cómo funciona. Además, también hicieron tutoriales en vídeo. Bueno, tenéis muchísima información. Yo animo a que probedes porque también es bastante sincero hacer los videojuegos con esta herramienta y quedan cosas muy, muy interesantes. De hecho, aquel de Alicia fue feito en conjunto por lo profesorado y por lo alumnado de IES Ponte dos Brozos de Arteixo. Y bueno, que les quedó una cosa muy chula. También encontraré muchos más ejemplos, etc. Y para rematar, quería comentaros
o recomendarvos un par de libros relacionados con los videojuegos como materiales educativos. Este de Verónica Marín Díaz, que coordina esta edición. E este otro de Pilar Racasa sobre aprender en mundos reales y virtuales, ¿no? Entonces, se vos interesa el tema para que, bueno, podáis entrar en el mundo de los videojuegos desde esta perspectiva educativa. Perdón, ¿podrías poner el anterior libro, Luz? Sí. Gracias. Sí, sí. Vale. Vale, son vuestros en dos para también para no abrumar, ¿vale? para empezar. Y aquí tenéis las referencias que ya fueron saliendo las distintas herramientas. Y entonces, ahora, quería que me dijeras si tenéis dudas, preguntas sobre algo en concreto o si queréis que, por ejemplo, os explique un poco más sobre el funcionamiento de Bitsy y hagamos alguna prueba, etc. No sé, yo diría que seguirás con los videojuegos, que si hay alguna pregunta, yo estoy aquí copando detrás, ¿sabes? E si ves o que é así moita cousa, vou sacando algunha e así, mentras tanto, te vas adiantando porque penso que, aparte, esa de facer así un pequeno videoxogo é super importante. Vale, genial. Pois, vale, entón, vamos a ir a Bitsy, pero comentarvos que me olvidaba de este, que creo que xa vos dixen que é descargable, ¿no? que é descargable e gratuito, está disponible para todos os sistemas operativos, ¿no? De Windows, Mac e Linux, e despois tamén se pode facer, bueno, isto crea un executable que non necesita nada, ¿no? E tamén o podemos facer para que se execute en web, ¿no? Entón que podríamos colgalo nunha web para que funcione. Pero vale, entonces vamos a llegar con Bitsy, que es bastante, bastante divertido. Y tengo que dejar de compartir y volver a compartir un segundo. Vale. Entonces, vamos a hacerlo, bueno, ampliar, así, vale. Vamos a hacerlo bien desde el principio y vamos a poner a esto un título. Nuestro primer videojuego. Bueno, que podemos aquí poner de diferentes colores o, no, casi mejor, me va a gustar más, poner de un arco iris. E poderíamos insertar tamén un elemento, ¿no? Un avatar, bueno, pues o avatar ou o gato, que ahora son as cousas que temos, ¿no? Bueno, pues vamos a poñer o gato por aí. Si queredes, isto así o podemos facer simplemente cos botóns, pero tamén temos aquí unha opción de mostrar código, ¿no? Que, bueno, ahora nada porque o título... para que si bueno, después queremos toquetear ahí o código, también podemos. Entonces, decía, tenemos un avatar, tenemos los mosaicos estos que rodean o escenario, y en cualquier caso, podemos, o avatar es único, porque solo podemos tener una persona así, o podemos hacer y modificar de, ¿no? Por ejemplo, pues vamos a poner de... no sé, unha man para arriba e así modificar un pouco. Despois do resto, si poderemos ter máis, ¿no? Como sprites temos o gato, pero poderíamos eso, ter máis elementos interactuables, e igual que esta taza de té, e podemos crear outra cousa. Doulle aquí ao máis, e bueno, vou intentar crear algo parecido a esa taza, pero cara a otro lado.
porque de uso bastante mal. Bueno, algo así, ¿no? Entonces, este llámase ítem 2 y ahora, se pulso aquí, nos aparece o ítem siempre que estamos viendo. Y ya podemos poner eso, un texto que nos diga algo, pues por ejemplo, bébeme. Entonces, en cualquier momento le damos a play y tenemos ahí o nuestro primer videojuego, pulsando con flecha para abajo, comenzamos tal como estaban las cosas colocadas, y a llegarnos a interaccionar con algún elemento, nos da información, ahí no lo cambiamos, pues estaba el texto que teníamos antes en inglés. Los que son ítems son coleccionables, o sea, recogémoslos. Y los que son sprites, no. Esa sería la diferencia entre un elemento y otro. Entonces, como con una habitación sola, pues no hacemos nada. O que puedo hacer aquí a estos elementos, vale. Voy a quitar. Estos elementos también podemos indicar si son paredes o no son paredes, ¿no? En este caso, están marcados que estos son paredes, donde ahí no podemos salir. Por lo tanto, voy a abrir una puerta por ahí. Y voy a crear otra habitación. ¿Vale? Entonces, ahora aquí tenemos otra habitación donde, bueno, pues puedo. Vamos a entrar por aquí. Podemos hacer así. Como esto van a funcionar como paredes, pues por ejemplo, puedo hacer una habitación de ese estilo. Y en esta habitación, pues puedo colocar otra personaje que dibujaremos por aquí. Está quedando algo bastante raro. Bueno, da igual. Vamos a suponer que esto es una personaje y que podemos colocar ahí. Y que nos puede decir algo, ¿no? Un diálogo. Pero poderíamos engadir más diálogo. Entonces, ahora aquí cada vez que llegamos a más diálogo, entonces ahora, bueno, creo que no yo puse en la salida. No, claro, nos faltó indicar. Uy. As entradas y salidas. No sé por qué ahora no está activo. Ahora. Ah, porque no lo paré. Vale. Aquí están en salidas y finales. Entonces, aquí podemos marcar que a saída va a estar ahí arriba. Vale, creo que ya podemos mover así. Esa ya salida. Y esa ya salida. Entonces, ahora sí,
Vamos a volver a habitación. Vale, habitación no la queremos. Tenemos a de ejemplo. Sairemos por aquí e iremos a habitación 2 por aquí, ¿no? Entonces, ahora sí ya deberíamos poder movernos entre habitaciones. Sí, vale. Quité a personaje de aquí sin darme cuenta. Entonces, habitación 2. Este sprite es el que quiero poner ahí. Vale. Ven, entonces, como vedes, ahora tenemos más de un diálogo, ¿no? Nos di hola. A pesar que pusiera más diálogos. Pues no nos deben guardar. Vale, era. Vale, ahí, sí, no llegara a engadir, entonces no aparecía, no nos guardara. Ahora tenemos hola, ¿qué tal? Y después también podemos engadir. Cambiar variables, incrementar variables, como por ejemplo se decía, si cogemos las tazas, que vaya diciendo, pues tes una taza o tes dos tazas, etc. O por ejemplo, condicionais, ¿no? Que son muy utilizados de si tengo una chave, puedo abrir una puerta, ¿no? o puedo darle algo a alguien. Pues estos serían condicionais y aquí, por ejemplo, que nos trae por defecto, que si tenemos una taza de té, entonces, bueno, pues en tomo diálogo puede ser, pues, ¿quieres un té? Y si vamos a, en este caso, nos mostrará este diálogo. Vamos a probarlo. Vale, en principio nos dice que encontramos una taza de té. Ese era bébeme. Ahí no tenemos más tazas de té. Vale. Entonces no nos va a aparecer. Vamos a poner otra. Vamos a poner otra. Aquí. Ay, que esto me sobra. Vale. Tenemos ahí una indicación de restar de un, que no sé de dónde salió. Y vale, ahora ya vamos a poner, por ejemplo, también, vamos a poner a lo gato.
Vale. Está desviando la pantalla, ¿verdad? Que a mí se me va yo. ¿Sí? Porque a mí se me fue yo. O control. Ahora sí. Vale. Ahora no me está funcionando. ¿Por qué? Que se me quedó como frito. Sí, no sé, ¿tienes que dar alguna instrucción más para que os No, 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 os sí, inicie? antes probámoslo varias veces y eso ya te es quedar a flecha para baixo. Bueno, vamos a quitar esto, pero que esto no debería ser porque no tiene nada que ver con inicio de show. No, no, que no era eso. No, es que ahora no. No va. Bueno, pues entonces. Una indicación básica de programadores. Vamos a recargar. Y o que tenga esta página y que cuando estás haciendo un xogo, aínda que saias, volves y queda guardado todo como tiñas. De feito, si quieres hacer otro distinto, bueno, puedes decir ya comenzar un de cero, ¿no? E despois unha cousa que podemos facer tamén é gardar o xogo, non? Podemos descargalo e gardalo. Entón, así, bueno, pues, nos lo levamos e despois xa podemos empezar outro desde cero. Pero bueno, aquí poderíamos borrarlo todo. E por aquí, en este lado, tamén temos unhas tools. E estos son os menús que estamos vendo, non? Estas xaneliñas que temos por aquí. E aquí temos o de New Game, se quixésemos volver a empezar. Vale. Que tal? Como vedes? Faciliño, non? Sí, si queredes abrir o micro e facer preguntas por si quedaches atascados, eu quedei atascada aí atrás. Querendo facer unha virguería saíme fatal. Entonces, si queredes preguntar, abride o micro, ¿no? E falades a colo. Ah, agora, vale. Agora volveu a funcionar, sí. Bueno, pues, entón, como penso que non hai preguntas, vou intentar facer o que quería facer, que era poñer esa condición para que, polo menos, vexades iso. E entón, estábamos nun ítem, estábamos nunha taza. No, pero isto non me gusta. Quero que si collemos unha taza de té que conte, bueno, que conte un, ¿no? Que conte que temos unha taza de té e entón, cando falamos co gato, se temos unha taza de té que nos diga
otra cosa diferente. Entonces, esto estaba aquí en Branching List. Entonces, aquí ya nos dice si a taza es un. Entonces, tomamos un té. Ese no, pues que nos diga. Paseamos. Vale, y vamos a probar a ver si esto nos funciona. Vale, entonces, cojo una taza de té y ahora busco al arcogato. Y me di, hola, ¿qué tal? Paseamos. Vale, entonces fui por lo else. Vamos a coger otra taza de té. Y nos está diciendo paseamos. Bueno, funciona, no como quería, pero está funcionando, ¿no? Entonces, como ves, es simplemente engadiendo en estas opciones de menú. Aquí también podemos decir, bueno, pues si queremos salir, pues a salida sería mover el jugador a pantalla de inicio otra vez, ¿no? O le ponemos a donde queremos que salga. Si hacemos una puerta aquí en el medio, podemos decir, bueno, pues si llegas hasta aquí, que aparezcas en otra pantalla, en otro sitio, ¿no? Por ejemplo. Más opciones. Bueno, incrementar o decrementar y poner una variable con un valor. O hacer una lista de instrucciones, ¿no? De secuencias, de texto. Pues para que primero nos diga una cosa, después otra. Y ya no hay mucho más. Después ya es cuestión de combinar todo esto, ¿no? De combinar todo lo que tenemos para crear un juego. Voy a mostrar un que ya está feito. Creo que tenía por aquí. Vale. Vale, entonces. Aquí somos esa bolinha blanca. Que, bueno, va interaccionando. En teoría, con su familia, en esa mesa de comedor. Podéis ir por aquí. Y ahí tenemos un montón de caminos donde tenemos que buscar la salida, ¿no? Este juego llamase Perdida. También formó parte de una game jam. Bueno, íbamos explorando diferentes escenarios. Y seguro que hay más gente con que podemos hablar. Y que ahora no encuentro. Vale, estupendo. Bueno. A ver, ¿dónde está? Vale, para que veáis ahora las tripas, ¿no? Entonces, esta es la primera pantalla. Aquí tenemos la salida. La segunda, donde tenemos la entrada y las diferentes salidas. Vale, y aquí era donde teníamos otras personajes cuas que podemos interaccionar. Entonces, si vamos viendo aquí los sprites. Ah, bueno, claro, esto no me lo conté. Podemos hacer animaciones. Simplemente con dos frames movemos a personaje
y se crean estas pequeñas animaciones. Vale, podemos coger, por ejemplo, algún que no esté animado. Este también no está, este también. Bueno, pues hacemos un nuevo, ¿no? Entonces, puedo hacer una personaje. Vale, vamos a suponer que algo así. Y entonces, este sería frame 1. Vamos a frame 2 y, por ejemplo, cambio las manos, que serían las manos para abajo, y ves que nos falla animación, como que está moviendo las manos arriba y abajo. Y entonces, si colocamos ahora este elemento ahí, pues ya ten automáticamente esa animación colocada. Bueno, a verdade é que neste mundo dos videoxogos sempre hai que traballar moitísimo, ¿eh? Porque parece que non, pero claro, para facer todo isto que tes aí, sí. canto tempo tes que investir? A ver, dinos. Bueno, eu creo que o primeiro é saber o que queres facer, ¿no? como en todo. Entón, o meu consello agora de facer un videoxogo non poñernos xa diante do programa, porque sí está moi ben poñernos diante do programa a probar, o sea, eso sí, por suposto, non para aprender, pero despois, unha vez que queremos facer algo, bueno, pensar cantos escenarios necesito, cantas personaxes necesito, cantos elementos interactuales necesito, como os vou deseñar, se van a ter animación, se non, e donde están as entradas e saídas, as interaccións. E unha vez que temos todo iso claro, e que a miña recomendación tamén é primeiro pintalo en papel, despois vir aquí con todo iso claro, porque así non teremos que repetir, non? Porque ao final no que perdemos tempo é, ai, isto así aquí non, mellor noutro sitio, ou esta interacción non me gusta, vou lle poñer esta outra, non? Entón, se vimos xa o programa coas ideas claras, nos levará menos tempo. Pero sí, leva tempo, porque son cousas moi sinxelas, pero bueno, hai que ir no, píxel por píxel colocando, facendo as animacións, e despois, bueno, pois colocando texto, etc. Si queremos facer un xogo que se xa, bueno, que teña 6 ou 7 pantallas, pois ainda nos pode levar un par de oriñas, non? Pois a verdade que sí, porque eu estaba facendo así un pouco de animación e a verdade que xa é iso, máis logo pensar os persoaxes e máis sale o seu tempo. Claro, despois tamén depende da habilidade que teña cada un para debuxar así con formas tan simples e tan básicas. Eu para eso son totalmente nula. Pois non sei se hai algunha pregunta, tedes algunha dificultade con estes primeiros inicios? Hola, eu, mira, unha pregunta que che quería facer. Eu son profe de francés e interesoume moito o xogo que presentaxe este Las aventuras de Piratón e metinme e é con Flash e non funciona. Entón supoño que estará, bueno, pasará en moitos xogos por lo tema do Flash que agora xa non funciona e non sei se hai alternativas sí, ou cal é a alternativa. Eu creo que nese caso ten unha versión que está feita noutro formato. Eu metime na páxina e o que atopei era todo, o sea, non me deixaba, era todo con Flash e non podía activalo. A ver, deixame, ui. Volver a páxina onde estaba. Uh-huh.
Claro, que agora flasha, ni tens que ter un ordenador moi bello, non? Moi, moi bello para que funcione. E que o navegador non este actualizado, porque senón... porque eu creo que encontrar en algún sitio unha versión de... Mira, ves? Está feita con eAdventure. Ah, vale, é que me quedei na de arriba, fun pola de arriba e pola de arriba non funciona. Pois sí, si non é en esta, en outro sitio hai un... Ah, mira, descarga aquí, vale? E tes un exe. Sí, sí, que provei, non lembro velo. Mira, aquí o tes, vale? Vale. Vale, gracias. Nada. Pues me parece que había por ahí otra pregunta, no sé si era. Yo quería preguntar si. Ah, sí. Pregunta, sí. Yo quería preguntar si hay algún tutorial de Bitsy, porque me pareció súper interesante para primaria, para sí, por sí, menos sí. De primaria, de sexto, que ya domina mira. Un montón o Scratch, así. Y bueno, yo tengo unos alumnos que seguro que esto. Ah, genial. Pues si hacéis cosas, no las enviadas más, por favor. Aquí en Tools. En About, bueno, que xa teñemos aquí aberto, mira, aquí, tutorial, vale, está en inglés, pero vamos, un tutorial paso a paso. Pero super... ¿dónde lleveche? Xusto na páxina de Bitsy. Sí, na sí. Páxina de Bitsy. Ah, sí, todo lo vendo, sí. Dentro da sección About, pues, tes aí un tutorial. Y despois, otra pregunta, si ti fas un xogo destos, ¿cómo se puede meter una plataforma Moodle? Pódese. Vale. Ticando... En bebé o algo así. Tío, o descargas. Uh-huh. ¿No? Y cuando descargas, yo creo que un HTML. Espera, déjame vale. Comprobar. Pero creo que creo lembrar que era un HTML. Después, en la página de Itch, que vos mostré antes. Que un, bueno, pues como un contenedor de videojuegos, ahí también se puede subir. Entonces, si no puedes a Moodle, por lo menos ahí os puedes subir de forma gratuita. Ya. Muy bien, gracias. Nada. Hola, Luz. Mira, falarme de EducaPlay, pero no me lembro bien. Será libre, se... Creo que se podían facer mapas interactivos, incrustando diálogos, pero a verdade que non sei se tú a coñeces. Os de EducaPlay, sí. Son gratuitos, o que pasa que te poñen, o sea, coa versión gratuita, te poñen como unha marca de auga, non te poñen o seu logo. Pero, vamos, se non vos importa... Non pasa nada. E se non, bueno, pues teñen unha opción de pago onde se o descargas ou adaptas ti como queres e xa non ten ninguna marca de nada. Pero si teñen versión gratuita, sí. Vale, gracias. O sea que EducaPlay é como con plantillas, non? Son actividades sí, que non me sae, prediseñadas. Sí, sí. Entonces nada máis que cambias os datos. Penso exacto, que non... entonces, sí. Un montón de xogos diferentes, pois non sei, creo que ata había o típico o rosco das palabras, non? Do xogo da televisión ou, bueno, diferentes xogos así de preguntas, respostas, etc. E que podes personalizar. Vale. Despois tamén existen de ese tipo outro que se chama H5P, que son plantillas onde hai tamén interactivos e pequenos xogos e que eso enlaza moi ben con Moodle. Bueno, eso ves na plantilla de Moodle, ven. Sí, nos usámoslos, no centro. Sí, claro, sí. E que moitas veces o Moodle se incorpora. Hai versións de Moodle que se incorporan o H5P e, bueno, e ten algunhas cousas que tamén están moi, moi interesantes, ¿no? Máis interactivo que xogo, pero bueno, que tamén... ¿eh?
Pero no sé, aproveita de que tedes aquí unha experta en videoxogos para facerlle algunha preguntiña. Pues segunda pregunta, ¿hay algo así feito, o sea, se nos miraremos relacionado co tema do comedor, co tema de compartir, bueno, de o mínimo, ¿no? La verdad que tenemos algunos problemas últimamente co tema dos decibelios, pero non solo coa contaminación acústica. Bueno, esto entendo que é unha constante en moitos centros educativos. Non sei se Vale. iso, que non é só para eso, senón para temos problemas para coller así, a culler, o sea, e estamos traballando en tutorías. Non sei se hai algo así relacionado co tema para noso comedor é un aula máis, é a máis grande, pero é un aula, é unha clase máis. Pues mira, agora mesmo non lembro ningún, pero seguro que hai, porque para os máis pequenos hai para un montón de cousas, entón me extraña que non haxa deses, porque eu lembro os de, por exemplo, lembro un que era de como facer ben un sándwich. O sea, que era un xogo de facer sándwich, de Sí, por poño pan, ejemplo. poño cousas e tamén intentar que fosen, bueno, saludables ou a ver como mesturabas, non? Entón, como hai de esos, hai un montón de minixogos pequenos. Parece máis raro que non haxa algo de comedor. O que sí coñezo é un, que claro, que pasa que ahora mesmo non lembro se está en flash ou non. Sobre contaminación acústica, como tamén o comentaches, que a Asociación Española contra a Contaminación Acústica ou algo así. O sea, hai unha asociación española de eso. Vale, eu o que atopei en este sentido é todo de Cataluña e País Vasco, pero non atopei videoxogos, tampouco fun a por eles. Sobre No, todo buscaba pues vídeos, pero bueno, xa sí. buscaremos. Esto, vamos, é que fixémolo nós. Entón, Ah, genial. aí no seguro. E ademais trataba, tiña varios escenarios, porque era a casa, pero había un escenario específico que era o colexio. Era o patio, a aula, e sí, e era sobre contaminación acústica. Senón despois busco a referencia e paso yo a Conchi para que vos la remita, ¿vale? Vale. Porque tamén buscaré así alguna cousa de comedor a ver si encontro. Sí, ou si queres engadir na mesma presentación antes de enviala, ¿sabes? Vale, Si sí, queres poñer perfecto. algún exemplo así que ti vexas que pode ser aproveitable para eles, ou ao final, en plan resumo, tamén estaría ben. Muy bien, pues sí. E nada, e na presentación tamén elevaredes o meu contacto, o meu mail e o meu Twitter, por si, bueno, en calquera momento tedes dúbida de algo, aínda que non sexa agora, pues cando vos poñades con Bitsy ou con calquera outra ferramenta para que, nada, sen problema, podades escribir ou contactar. Pois temos uns minutiños para un par de preguntas que si queredes así directamente abrindo micro. ¿Alguna curiosidade, alguna dúbida? E se non pregunto, eu que sempre teño preguntas, é que son moi preguntona. Luz, non sei se coñecerás esta plataforma de Microsoft que chamase MakeOut Arcade. Lo conoces? Te lo dejo en el foro. Espérate. Coñezo, pero aínda non tive en tempo de poñerme a trastear por aí, ¿eh? Porque non ten mala pinta, non ten mala pinta e ten moitísimas plantillas afeitas. Penso que tamén pode ser unha boa forma de empezar a facer un videoxogo de xeito así sinxelo. Entón, por iso te preguntaba se habías controlado, porque tamén emprega así unha linguaxe de Sí. programación e tal. Sí, emprega unha cousa pois, bueno, parecida a Scratch, Sí. se non é Scratch, é moi parecido, non? Entón, esta linguaxe visual sempre é sinxela, pero que o que vos dicía, aínda non tive tempo de poñerme a probala.
Pues ya nos dirás, ya nos dirás, Sí, porque realmente, claro, como vende Microsoft, pues o mellor ten alguna limitación ou ves a ti alguna dificultade, pero bueno, así a supoño primeira vista. que a limitación posiblemente será que os xogos teñan que estar aquí. Non sei se che vai permitir leválos a outro sitio ou Ah. descargalos. Xa digo, non o sei, que aínda non me metín no tema. Pero bueno, agora hai moitas e despois, por exemplo, para un poquinho máis avanzada, pois pues, tamén está a RPG Maker, Ah, sí. o Cocos, bueno, hai un montón de ferramentas que nos permiten facer videoxogos de forma sinxela. Claro, eu quise mostrar Bitzi porque como a mí me gustan moito as aventuras de texto e me parecía moi sinxela, ¿no? E que se pode aplicar a calquera tipo de idade, ¿no? E incluso para eso, para os máis pequenos como para os maiores e así, e me parece moi accesible. E despois, pois xa vos digo, a de eAdventure, que aí xa se poden facer cousas moito máis elaboradas e máis chulas, o que pasa que, bueno, eso xa necesitaría casi que un tutorial específico, Sí. ¿no? Para esa. Entón, bueno, pois, dou vos a referencia e a quen lle interese. O que si tedes aí son moitos vídeos, moita máis documentación, e incluso tamén se pode escribir a eles si hai algunha dúbida ou algún problema co programa. Sí, e logo se... Ay, perdón, nada, sí, adiante. Iba a preguntar a de Twain esta das narrativas interactivas. Si é complexo para Nada, nenos mira, de primaria. mirámolo agora, porque esa tamén é súper Que tamén fácil, me ¿eh? gusta o dos textos como a ti. Sí, a mí me gusta, Sí, sí. para que lean algo. Bueno, aquí sabedes que podedes descargalo para Windows, Mac ou Linux ou usalo online, que o que vamos facer agora, ¿no? Entón, quero crear unha nova historia. A ver, que debo de ter aquí debaixo. Vale, entón, poñemos un título á historia. E a partir de aquí vamos engadindo cousas, ¿no? Entón, pois non sei, capítulo. Es que. E podemos, bueno, pois, pues, unha vez. Aquí podemos, bueno, escollemos o capítulo, pero quero engadir máis. Vale, entón vamos a opción 1. Eu uso a versión descargada de Mac e é un pouco distinto de isto. Non ten a mesma interface. De feito, isto que estamos vendo aquí para min é novo. Porque no de Mac simplemente te sae aquí un máis e faso o enlace cando queres poñer diferentes opcións. E aquí, link. Ah, vale. Vale, aquí estamos ejecutando.
Ah, bueno, facemos unha cousa, vou importar un que teño por aquí e así xa vemos máis fácil. Vale, isto foi un exercicio dos meus alumnos de crear historias interactivas. Entón, esta xa é a historia, ¿no? Aquí comezamos e aquí só temos unha opción, ¿no? Só podemos volver. Pero agora temos outro texto e aquí xa temos dúas opcións de escolla, ¿no? Ou leer a carta ou non leer a carta. Entón, se vamos a leer a carta, pois iremos por unha línea da historia, ¿no? Entón, podemos investigar ou pasar do tema. Bueno, vamos a investigar e, bueno, pois así nos vai levando, ¿no? Vamos creándonos a historia. E entón, isto como é? Bueno, pois, isto é así. Entón, vemos que temos catro finais distintos. Que empezamos desde aquí e vemos toda a ramificación da árbore. Entón, voulle dar a editar. Vale. Entón, pois, temos aquí o texto, pero este non é o inicio. Ah, ese debía de ser onde estábamos. No, diría que este é o inicio. Este é o inicio, claro. Entón, este é o inicio, tiñamos o texto inicial e aquí vedes que está entre corchetes o que aparece como opción. E despois teríamos o seguinte e aquí xa lleramos dúas opcións de escolla. E así seguimos, simplemente escribindo texto e colocando aí as opcións seguintes. Se eu agora quero engadir outra máis, pois simplemente con poñerlle esos dous corchetes, investiga, pasa el tema, non sei, tema la carta. E, polo tanto, daríamos unha nova opción, ao que agora lle teríamos que dar. Bueno, non era ese. Era este. ¿No? Entón, agora aquí temos a opción tema da carta. Volveríamos a escribir máis texto e a partir de aí seguiríamos coas desenvolvendo esa rama. Entón, tamén podemos facer enlaces a outras páxinas que xa estén creadas, ¿no? Poñéndolle un nome, ou tamén que sería, bueno, pois desde aquí quero ir a esta, se sei como se chama esta, xa fago ese enlace. Ou se o usuario non selecciona nada, pois decir que despois de un tempo que vaya con esta transición, que vaya a y le decimos a dónde, ¿no? Si no pulsamos en ningún sitio para que no se quede ahí parado, por ejemplo. Pero vamos, o funcionamiento básico, se ve que es muy, muy simple, simplemente escribir y cuando queremos poner una opción para pinchar, ponerlo entre corchetes. Na versión descargada es un poco diferente ese interface, pero o funcionamento é o mesmo. Pues xa casi estamos en tempo, non sei se alguén quere hacer algunha aportación así rápido, rápido, rápido. A verdade é que esta é fantástica para facer con biblioteca, eso mellor en, sabes, en temas así de lectura, investigación, ¿vale? Eu vexo lle moitísimo, moitísimo potencial para esta ferramenta.
Sí, porque incluso después se le podrían engadir imágenes, ¿no? O sea, si ya después modificas o archivo y bueno, y engades alguna imagen, pues. O incluso que después ya se pongan a crear un videojuego a partir de esa historia interactiva, ¿no? Sí, sí, eso sería genial. Pois, non sei, estamos xa en tempo, a idea é rematar un pouquiño antes para non ter así toda a tarde. Si non hai así máis preguntas, ou se tedes preguntas, tedes aí o correo de Luz que vos atenderá. Lembrade que a seguinte sesión vai a ser o mércores, que non é un venres, é o mércores, que estará con nos unha compañeira docente para falar de outro tema apaixonante. Nada máis agradecervos este ratito que pasamos xuntos, a todos vos e a Luz por tanta inspiración e tantas ideas. Temos que facer aí un recopilatorio porque deixáchenos moitas moitas portas abertas. Nada máis, que pasedes unha boa finde e vémonos a semana que ven entonces. Unha aperta para todos. Boa tarde.